O sector do mar é un dos máis importantes da comunidade galega. Entre as propostas dos candidatos ás eleccións autonómicas do vindeiro domingo inclúense numerosas medidas para potenciar este sector. O candidato do PSDG visitou esta mañá a Illa de Arousa para mostrar o seu apoio aos mariñeiros e armadores e presentar a súa aposta por unha Galicia azul, aberta ao mar e sostible. Queremos unha Galicia azul, unha Galicia aberta ao mar e que explota con respecto ás normas e a sostenibilidade dos recursos mariños a través da pesca, a través do marisqueo, a través da actividade industrial que dalle cadea transformadora a ese produto primario, un montón de empregos, un montón de actividade, un montón de posibilidades de riqueza, terán un aliado no presidente da Xunta de Galicia. Gonzalo Caballero asegura que apoiarán un plan de comercialización dos produtos primarios da pesca e que defenderán o sector a nivel nacional e europeo. Aproveiremos nada máis chegar un plan de comercialización e de promoción dos produtos primarios da pesca de proximidade. Estaremos en contacto con todos os actores fundamentais do mundo da pesca para acordar unha folla de ruta compartida para os próximos anos e negociaremos tamén en Europa con todas as medidas necesarias para acadar o mellor ámbito de solución para a cuestión pesqueira. Estas eleccións virán marcadas pola crise sanitaria e económica provocada polo COVID-19. Os socialistas preparan diferentes medidas para protexer o sector nesta situación. Apoiar aos armadores e aos pescadores en todos aqueles ámbitos nos que por problemas económicos teñen agora menos ingresos ou teñen incluso máis dificultades para poder exercer a súa actividade con normalidade. O mundo da Covid cambia todo, está cambiando tamén as actividades da pesca e temos que apoiar financieiramente aos pescadores, aos armadores, as actividades para que poidan desenvolver toda a súa actividade con total normalidade. Segundo o líder do PSDG, o seu partido ten preparadas varias dúcias de medidas para o sector do mar e as empresas que traballan cos seus produtos. Gonzalo Caballero tamén asegurou que garantirán que todas as fábricas que traballen dentro da legalidade manterán a súa actividade.